Moitas gracias a Cristina pola intervención. Así se me escoita ben, non? Non hai pega. Bueno, como decía Cristina, eu nacín neste mundo das bibliotecas xa na década dos 90, cando aínda éramos un centro politécnico, o Marqués de Soances, que sabedes que antes a formación profesional pois non era unha educación específica como é agora, sino que tiña materias comuns e tal. Despois veo a LOCSE, coa LOCSE nos convertiron en IES e daquela, nos apareceu a ESO, o bacharelato, e seguíamos tamén como centro de formación profesional cabeceira da comarca para a rama industrial de Ferrol. Posteriormente, pois, fomos pasando por unha serie de etapas. Os fitos máis salientables foron a incorporación no plan de mellora de bibliotecas escolares na primeira convocatoria, no ano 2005, e dende aquela seguimos, e a partir de aí ocorreron algunhas cousas que vos vou a contar. Nosotros somos... eu vou a centrar a intervención esta en dúas partes. Primeiro, estou dándolle voltas a ver como podía facer. Penso que o mellor é unha pequena introducción e contarvos a experiencia miña, a experiencia do noso centro, e logo dar pé a un debate con os puntos clave que eu considero que poden ser comuns a todos nós. Somos, supoño que algunha cousa máis habrá que se me quedará por aí, para os que non sexades moi amigos das siglas: Escolas Oficiais de Idiomas, Centros ou Conservatorios de Música, Educación... CEMUS, sí. Educación Permanente de Adultos... Que? Vale. Sí, Centros de Educación Especial, Centro Rural Agrupado e Centros Integrados de Formación Profesional. Non sei se quedará algún por aí que non se sinta ofendido pola omisión. Ben, entón, que nos une? Pois que somos distintos aos demais. É dicir, o que iramos ou non, somos distintos. É dicir, hai unha... De feito, vedes que aquí estamos moi poucos dos 500 e pico que somos. Entonces, eso é o que nos ten que dar forza para unirnos como unha piña, aínda que non seamos de todo iguais, non? Unha imaxe do grandísimo Mordillo que reflicte un pouco a nosa situación, non? É dicir, non quero decir con isto ni moito menos que os demais sexan grises, pero nosotros sí que somos distintos, non? Vale. Que nos une tamén? Que si cabe o noso labor é máis difícil. É dicir, non sei o voso caso, cada un, claro, eu pensando en isto, cada un vai a ter os seus problemas. Non quere dicir que non existan problemas nun centro de secundaria, nun centro de primaria, pero contan con máis apoios e, sobre todo, eso, que son moitos, se reúnen e teñen de onde sacar ideas, e nosotros podemos coller todas esas ideas, pero logo agora de leválas á práctica. No noso caso, vemos que hai algo que nós temos distinto aos demais e que se nos fai máis difícil de implementar esas ideas que podemos obter dos demais. Que nos divide? Que somos diversos. É dicir, os centros integrados de formación profesional temos unhas características, as escolas de idiomas teñen outras, os centros de música teñen outra, un centro rural agrupado que vos vou a contar, un centro de educación especial, en fin, todos somos distintos. Entonces, cada un ten unhas necesidades distintas, unhas características diferentes, e iso é o problema que podemos atopar entre nós para buscar solución. Pero, a ver, que podemos sacar en limpo, que é o que ven agora, non? Bueno, que nos divide tamén... isto, sí. É dicir, dúas das nosas bibliotecas, se falaran entre sí, pois pasaría isto, non? Buscando algo en común, ti e máis eu que somos. E a única solución é isto, non?
é o único que temos en común. Bueno, pois un pouco para ilustrar esa diferencia que temos uns de outros. Que podemos sacar en limpo? Bueno, pois o que podemos sacar en limpo é coñecernos entre nós para ver posibles colaboracións que podamos extraer das nosas dificultades que temos e que nos fan distintos aos demais, e iso pois que redunde pois nunha mellora no noso labor como bibliotecarios, non? Tamén compartir as experiencias que eu podo aportar agora, que en outra ocasión podes aportar algún de nós, ou que logo no debate pois que podamos comentar, e que eso nos enriquezca a pesar de que seamos distintos como o día e a noite, non? Paso agora entonces a describirvos un pouco como somos os centros de formación profesional, e logo despois vos irei presentando o que facemos na biblioteca, non? Ben, un centro de formación profesional ten exclusivamente formación profesional. Quizá algún de vos estiverades ou aínda estedes en algún instituto, en algún IES que teña ciclos de formación profesional e coñezades de cerca a formación profesional. Para os que non, vos digo, a formación profesional actualmente está organizada en ciclos formativos. Os ciclos formativos, a maior parte deles son de 2 anos, pero 2 anos incluindo o período de formación en centros de traballo, que comeza precisamente agora a volta das vacacións de Semana Santa. Entonces, nese período de 2 anos, o sea, bueno, os ciclos en realidade van por horas, mídense por un número de horas, as asignaturas chámanse módulos profesionais, bueno, hai unha nomenclatura particular, pero unha cousa que ten en común é que é unha formación profesional específica, é dicir, non hai nada máis que as materias da especialidade. Non hai nin matemáticas, nin inglés, bueno, en algún caso sí, pero nin lingua, nin nada máis. É dicir, eu non me presentei antes, son profesor de electrónica. Cando empecé no mundo das bibliotecas era tan raro como un pingüino no Sáhara, porque sempre as bibliotecas foron un terreo para a xente de letras. Bueno, eu tuve a sorte de coincidir ao principio cunha persoa coa que iniciei toda esta andaina, que xa non está comigo, e que nos dixemos desde o principio que podíamos levar unha biblioteca non sendo de literatura, non? Entonces, bueno, o momento se demostra andando e pouco a pouco fomos empezando actividades moito antes xa de entrar no plan de mellora, e con elas seguimos, pero claro, adaptadas aos tempos, non? Entonces decía que eu son profesor de electrónica, imparto agora no ciclo de automatización e robótica e máis no ciclo de instalacións automáticas. E bueno, como vedes é unha cousa que en principio non ten nada que ver con o mundo das bibliotecas e, sin embargo, pois eso está aí, é dicir, a biblioteca é o acceso á información, é dicir, é o centro o sea, a entidade do centro que xestiona esa parte, non? Entonces, por que ten que ser alguén de letras? E moito máis xa nun centro integrado onde deixan de existir absolutamente os profesores de esa rama, non? Ben, os ciclos formativos, ademais, nun centro integrado de formación profesional, están acompañados tamén, é dicir, o centro integrado ten que dar cabida a centros o sea, a cursos de formación ocupacional, ten bolsa de emprego, etcétera, etcétera. É dicir, é un centro completamente distinto, non é un centro ao uso clásico. Os alumnos son completamente distintos, son xente moi maior. Pensade que os ciclos, bueno, non vos dixen antes, hai ciclos de grau medio e ciclos de grau superior. Para o acceso a ciclos de grau medio, isto contándovos moi así por encima, para os ciclos de grau medio teñen que ter a ESO, para os ciclos de grau superior teñen que ter o bacharelato, non? Como supoño que a maioría sabedes.
Por tanto, a maior parte do alumnado que temos no instituto é xente adulta, sobre todo coa crise que se veu incrementada a media de idade, porque hai moitísimos casos de xente que estuvo xa traballando, que está no paro e vai a completar a súa formación. Entón, ese é o perfil de un centro integrado así moi por encima, non? Ben, que ten que ver coa biblioteca? Pois o que vos decía antes, o ensino profesional específico, é dicir, nós antes contábamos co asesoramento, coa colaboración dos profesores de linguas, non? É dicir, por moi lectores que seamos, un profesor de linguas, por exemplo, para o fomento da lectura, pode asesorarnos moi ben para eso. Nosotros carecemos de eso absolutamente en estes momentos, non? Outra cuestión que afecta ao funcionamento da biblioteca é que as materias son altamente instrumentais. Despois veredes fotos do funcionamento, o sea, de como son as aulas do noso instituto, e veredes que os rapaces a maior parte do tempo están traballando manualmente. Todo depende, a ver, todo isto hai moita diversidade, é dicir, hai uns centros que, eu que sei, que se teñen administrativo, é un traballo máis intelectual, ou eu que sei, ou a rama sanitaria. Nós, no noso caso, son especialidades industriais. Despois vos digo que especialidades temos, e entón esas materias son altamente instrumentais. É dicir, que non é unha materia que sea moi dada a priori a búsqueda de información, se nosotros non o alentamos desde outro ángulo, non? Por outro lado, a función da biblioteca tamén se ve en certo modo mermada, porque as aulas, se temos unha cousa boa aos centros integrados, é a dotación. É dicir, a formación profesional é unha formación carísima para a administración. Se eu vos digo o orzamento co que conta o centro, vos asustades na maior parte. É dicir, non é nin comparable, ao mellor simplemente o orzamento que ten un solo departamento é máis que moitos centros de ensino de toda Galicia. Entonces, que quere decir? Que ten moita maquinaria polos talleres e tal, pero hai moitísimas aulas dotadas informáticamente, porque hoxe en día calquer especialidade industrial ten deseño e todo está informatizado, entón necesariamente as aulas taller están dotadas informáticamente, co cal as necesidades relacionadas coa información que teñen os alumnos quedan encerradas na aula, é dicir, non necesitan acudir á biblioteca, non? Por eso poño aquí como unha das características que ten que ver con eso. Outra característica peculiar, en certo sentido mala para nós, para o funcionamento da biblioteca, é a curta estancia do alumnado no centro. Os ciclos formativos vos decía que son 2 anos, pero isto é certo solo a medias. Os rapaces que rematan agora nestas vacacións, cando lles demos as notas dentro de 2 semanas, se van aos centros de traballo. Por lo tanto, os alumnos de segundo, que son en principio a mitade do centro, desaparecen. Entonces, o centro queda reducido aos alumnos de primeiro. Co cal, o tempo de permanencia dun alumno que lle vayan ben as cousas, pois son 5 trimestres realmente. Son os 3 trimestres de primeiro máis os 2 trimestres de segundo. Bueno, e logo outra cousa que afecta tamén claramente ao funcionamento da biblioteca é que o profesorado é exclusivamente técnico. O que decía antes, non temos a complicidade do profesor de lingua ou de galego, ou de algún outro. A ver, non sabedes, se un rapaz vai facer unha carreira técnica é porque ten menos relación co mundo das bibliotecas e tal que outro rapaz de outro tipo de especialidades, non? Bueno, pois pasa igual co profesorado. O profesorado técnico, pois, en principio, ten moi pouco que ver co mundo das bibliotecas, non? Bueno,
Vamos co noso, este é o noso instituto, está na entrada de Ferrol, se algún día ides por ali, unha cousa marrón que hai á esquerda, según entres, eso somos nós. Bueno, a oferta educativa son estas familias de formación profesional. Temos electricidade electrónica, da que formo parte eu, automoción, madeira e moble, fabricación mecánica, enerxía e auga, e servicios socioculturais á comunidade. Como vedes, a excepción desta última, todas estas son industriais. E, polo tanto, como decía antes, son altamente manipulativas, non? Todas as materias que se imparten. Aquí vedes un aula en pleno funcionamento, ese é o funcionamento habitual do noso centro. É dicir, os rapaces non están sentados no seu pupitre, salvo, que teñan un momento teórico. Este taller, por exemplo, ten aquí unha cabina que ten unha pequena aula para cando hai que dar as cousas teóricas, pero, o funcionamento habitual é isto, é dicir, na miña clase están facendo instalacións de automatización, con autómatas, con cables, bombillas, motores e tal. Este é un taller de motores de coche, da rama de automoción. Aquí vedes outra, por exemplo, este é o taller de mecanizado. E, vedes que, como decía antes, non somos igual que un centro de secundaria. Porque un centro de secundaria, pode ter a súa aula de tecnoloxía e tal, pero non é o mismo, non? Entonces, aquí un pouco para... Isto vou pasar moi rápido. É un centro enorme, un centro moi grande. Ahora mesmo temos sobre 1000 alumnos, pero a superficie, non sei cantos metros cuadrados ten, é moi grande, non? A biblioteca está localizada aquí, na entrada do instituto, nun lugar moi adecuado, moi bon. E, un pouco para enseñarvos como é a nosa biblioteca. Teño que decir que isto, aproveitando que temos madeira, todo o mobiliario foi feito polo Departamento de Madeira. Entonces a eles debemoslle moito. A verdade é que quedaron os mobles moi chulos e moi baratos, porque só pagamos o precio da madeira, non? Vale, pois esta é a nosa biblioteca, hai as mesas de estudo e tal, a zona de informática, os servicios informáticos, e unha zona de lectura relaxada. Como vedes, é unha biblioteca moi luminosa e tal, está... os rapaces están a gusto nela. Aquí vedes, despois vos falarei, se queredes, un pouco a comentarei, pero a Olimpiada. E isto é unha actividade que facemos, que se queredes despois os comento, é como está en efervescencia cando isto se produce, non? Ben, unha breve historia. Comenzamos en 1980, polos datos que eu controlo da historia do instituto. En 1996 comenzamos as actividades de dinamización con un equipo máis ou menos estable e, importante, un orzamento anual que fixadevos na data que estamos falando, e xa quere decir que a biblioteca xa tiña... Isto é como todo, a gravedade fai a súa forza e as cousas ao final apousan, non? Entón, se unha biblioteca ten pouco peso, blu, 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 non? O sea, se dilúe na actividade do centro. Se ten calquer entidade que teña peso, ao final colle forza e nosotros collimos a forza suficiente para contar cun orzamento anual, teño que decir que xeneroso por parte do centro, dende que empezamos a facer actividades, non? Nos incorporaron ao regulamento do réxime interno. En 2005, como vos decía, o Plan B foi un fito moi importante para nós, porque, é a primeira vez, non sei se hai algún antecedente, de que figurara oficialmente a figura de coordinador en algún texto escrito, non? Nos incorporamos á Comisión de Coordinación Pedagóxica, elaboramos un proxecto, isto vou saltar un pouco por arriba, ampliamos o local, en 2007 levamos, como decía antes Cristina, o Premio de Buenas Prácticas de Bibliotecas Escolares, foi un pulo importante. En 2008 participamos nun libro que non sei se coñecedes, que publicou a Fundación Germán Sánchez Ruy Pérez, que se titulaba Bibliotecas Escolares entre interrogantes, non, entre comillas. Entre interrogantes foi o seguinte:
pois fomos un dos centros piloto que viñeron a estudiar para facer un estudio de campo do estado das bibliotecas, e iso, bueno, nos enorgulleceu moito que a Fundación Germán Sánchez Ruy Pérez viñera a nós, non? Foi tamén unha cousa importante. Disculpas, Juan. O estudio... Un momentiño, Cristina, que che teño que pasar o microbio. Pues nada, simplemente, que o estudio, en realidad era, e por eso a mí sempre me gusta, antes non o dixen, vamos a ver, eles o que fan é collen 10 bibliotecas en distintas comunidades autónomas que levaran premio, e o que fixeron foi un estudio de por que levaran premio, que lles pasaba a esas bibliotecas para que levaran premio. Por tanto, teño que decir tamén que hubo algunha biblioteca de Galicia, que foi a única que estaba no estudio, que levou o nivel, e iso sei non porque me dixeron, que levou o nivel do estudio. Eso non o sabía eu. Pero eu sei. Bueno, pois moi ben. E nada, por último, o último fito importante é 2011, que nos converteron en Centro Integrado de Formación Profesional. Bueno, de eso falamos dentro de un pouco. Bueno, así por encima tamén, os fondos bibliográficos que temos, que isto é ficticio, son os que temos registrados, que non os temos nin de coña, pero bueno, medios informativos, é verdade, eu supoño que vos pasa a todos, o sea, unha cousa é o registro e outra cousa son os andeis, que dan moito calorciño no inverno, pero non están todo cheos que deberan, non? Bueno, medios informáticos contamos con, desde fai tempo, que agora xa incorporaron moitos centros, que hai proxectos e tal, nós desde fai moito que temos unha impresora a servicio dos alumnos, wifi, o wifi úsano moitísimo. Entón, claro, esa é outra función da biblioteca, outra máis, é dicir, a biblioteca non ten que ser só libros, eso xa o sabedes todos. Pero un servicio que se utiliza moitísimo cos dispositivos móviles é wifi, é dicir, cantidad... A ver, non o temos aberto, aquí, por exemplo, está aberto porque é un edificio que está aillado. Nosotros, enfrente, temos unha barriada conflictiva, atravesando a rúa, e unha temporada ao principio tiñamos a wifi aberta, me cago en día, aí pasaba de todo, non? Entón, bueno, puxémoslle un contrasinal, pero a calquer usuario que nos veña a pedir o contrasinal, yo damos. A vosotros non, que non o pillades desde aquí. Recursos humanos. Bueno, a figura é o coordinador da biblioteca, un equipo de apoio, co que me sento bastante apoiado, por certo, e logo profesores de garda que manteñen a biblioteca aberta todo o horario lectivo, que isto tamén é importante, porque nosotros, ao ser un centro grande, ten diurno e nocturno, entón, pola mañá ves rapaces que veñen a utilizar, por exemplo, o ordenador co AutoCAD para facer os traballos que teñen que dispoñen os profes da tarde, e viceversa. Os alumnos de mañá van pola tarde. Entón, isto foi unha teima nosa desde o principio. Unha das teimas era que, bueno, antes os libros, se vos conto como estaban separados e tal. Mira, hai que deixar os libros ao acceso de todo o mundo. Eso foi unha das primeiras teimas. Outra, bueno, co orzamento tamén. E outra esta, co horario lectivo. Vos falo de fai moitos anos que as gardas de biblioteca eran voluntarias. Nosotros peleamos para decir, no, mira, eso, vosotros o que tedes que facer é organizar as gardas do profesorado para que cubran as aulas e para que cubran o horario de biblioteca. Bueno, hoxe en día, como alumnado é prácticamente todo maior de idade, non hai aulas de sala. E as únicas aulas gardas de sala. As únicas gardas que se fan son de biblioteca, se sigue, pero se sigue mantendo ese réximen de gardas para manter a biblioteca aberta, tanto en recreos como en horas de clase. A ver, en horas de clase, claro, non hai moita afluencia, pero sempre hai algún que lle falta un profesor ou que tal e que van á biblioteca, non? Ben, logo isto que utilizo sempre, porque reflicte moi ben que isto sí que é común a todos, penso, incluso aos demais centros. A actividade da biblioteca nun centro de ensino, non? Eu penso que hai tres cuestións clave que son estas. Por un lado, temos que dar apoio, a biblioteca ten que dar apoio á actividade académica. Por outro, labores de dinamización e por outro, de organización e xestión, que é o máis engorroso, pero que é necesario, non? Bueno, por un lado, relacionadas... Aquí me podo poñer, verdad? Vale. Relacionadas coa actividade académica, nosotros non só somos un espazo, pero tamén somos un espazo, non? Entonces, bueno, os recursos e os servizos que temos, pois, son un apoio á actividade académica.
acceso, o sea, apoio á actividade académica, para que? Pois para o acceso, uso, tratamento da formación e o saber. Isto, por un lado, sería un dos piares nos que se basaría a actividade da biblioteca. Outro, a dinamización. Por un lado, de programación propia. Por outro lado, de colaboración coas familias profesionais. É dicir, nosotros estamos abertos e tratamos de promover actividades de dinamización que non é fácil de conseguir. Colaborando, bueno, en vez de departamentos, aquí hai o que se chaman familias profesionais, vale? Familias profesionais. De dinamización en relación coa formación e uso, tratamento e formación, fomento á lectura, que tampouco hai que esquecelo por moi centro de formación profesional que sexamos. De feito, unha das cousas que máis orgullosos estamos é de que conseguimos lectores. Bueno, e outras actividades de interese cultural, exposicións, etc. E logo, organización e xestión, bueno, que xa coñecedes todos, o mantemento de equipos informáticos, eso a mí me trae pola calle da amargura, porque son eu o que o fai, e me rouba moitísimo tempo, pero é o que hai. Bueno, dedicación de espacio, adquisicións, catalogacións e tal, vale? Bueno, pois eso en canto a isto. Entonces, bueno, a mí sempre son un amante da ciencia e da tecnoloxía pola miña profesión tamén. Entonces, facéndolle unha pequena homenaxe a un par de científicos que admiro moitísimo, pois vamos a pasar de Euclides a Einstein. Entonces vamos a dar un paseo polo que era a xeometría plana de un centro de educación secundaria ao que é a xeometría relativista, que é o que comparo co que somos agora, non? Ben, entonces, actividades que facíamos antes, mirade, bueno, pois recomendacións de lectura, clubes de lectura. Ahora tamén temos outro, pero fixadevos o perfil do club de lectura dun que tiñamos de fai anos, unha foto que recuperei. Eran rapaces pequenos, este era un club de lectura de primeiro da ESO. Isto ten que ver co que falábamos antes. É dicir, estes rapaces, nosotros donde metíamos máis candela era no primeiro ciclo da ESO. Por qué? Porque era unha inversión de futuro. É dicir, sabíamos que un rapaz de primeiro iba a pasar casi con toda a seguridade 4 anos no instituto. Entonces, bueno, pois aí tratamos de facer moitísimas actividades para eles que foran do seu agrado e que, bueno, pois, que lles valeran para fomentar o seu hábito lector, etc. Bueno, non metín aquí na presentación outra foto dos que temos agora e veríades que son completamente distintos. Bueno, a hora de leer foi unha idea que argallamos nós porque en secundaria era difícil daquela, era complicado facer o de ler, dimos cunha idea, tal. A voz do cómic, isto de tempo non vamos moi ben, verdad? Non tiro para adiante, porque isto é unha das actividades que con máis agrado recordo, porque foi unha idea nosa. Bueno, está colgada aí, se despois se colga a presentación podedes acceder, e quedamos moi contentos porque a primeira experiencia foi coa Mansión dos Pampín de Miguel Anxo Prado, e lle fixemos unha adaptación, unha especie de videocómic. É unha experiencia de lectura para ler, o sea, que vas lendo o cómic, vancho contando, pero como se estuvera subtitulado. Entonces van aparecendo os bocadillos según van falando os rapaces e tal, e foi unha experiencia moi grata. Tiñamos programas, claro, nosotros antes contábamos con tempo, porque que aproveitábamos? Pois en función de como estuvera a distribución horaria, pois tiñamos o tempo, por exemplo, das titorías. As titorías que para moitos profes non saben que facer con elas e tal, non sei que, pois non te preocupes. Vimos a biblioteca, tiñamos programas de formación de usuarios, de formación documental e tal. Aparte que eu tiña unha compañeira que boto moito de menos, e que tiña unha visión, o sea, é como se todos estiveramos así intentando ver o que hai aí, e ela estaba por arriba, e sempre decía, non hai que facer actividades así por así, hai que poñer uns obxectivos e facer actividades para conseguir esos obxectivos. E tiña toda a razón. Entonces, bueno, tiñamos uns programas de formación e tal que aplicábamos. E un ano, pois, fixemos isto, non sei se coñecedes esta web de aquí, de aprender a estudiar e tal, que está francamente ben. Tamén vos queda aí o enlace e tal. Isto un pouco para que vexades toda a actividade que facíamos
como nos tuvemos que refacer, e por eso fago un pouco de historia, non? A Olimpiada Cultural que seguimos facendo, que despois, se iso vos falo un pelín máis, por eso quero tirar, tiñamos un grupo de teatro tamén que organizaba a biblioteca en coordinación coa normalización lingüística, etc. As exposicións, facíamos exposicións, nosotros temos home, non é como este de aquí do Palacio de Congresos, o vestíbulo que temos, pero é moi grande, entonces se aproveita como sala de exposicións e tal, que seguimos facendo algunha exposición, pero estas eran de arte, porque tiñamos un compañero e traíamos os pintores, bueno, en fin, actividades de tipo cultural, e aí vedes unha en que lles estaba explicando como interpretar unhos cadros de Laxeiro e tal. Bueno, celebracións, polo patrón, pois probas na biblioteca, se facía con concursos de xadrez. Unha revista que despois vos falo dela, porque a revista que tiñamos antes pois era máis como un anuario, non? Isto un pouco, que teño que ir un pouco rápido, me parece, porque non temos moito tempo e vos quero dar a vosa palabra. Si despois non hai nada que contar, pois volvo a algo que irades que vos conte. Bueno, e aquí a xeometría relativista. Veu, despois de pasar moito tempo Euclides, Newton tamén se basaba na xeometría euclidiana e fai xustamente un século, agora en 2015, no ano 1915, veu don Alberto Einstein e dixo que de eso nada, que o espacio de recto nada, que o espacio se curva en función das circunstancias, non? Bueno, entonces, con Einstein houbo que readaptar toda a filosofía científica. É dicir, todo o que se consideraba como absoluto, como que estaba aí para sempre, con Einstein houbo que dar a volta. De feito, dixo, mira, para demostrarvos que, bueno, sabedes a anécdota, non? Bueno, a anécdota, que foi o que lle deu o pulo definitivo. Os científicos non se creían que era así, e el dixo, mira, en tal data vai haber un eclipse, se eu teño razón, esta estrela vai estar en esta posición e vosotros, según a vosa teoría, vai estar nesta. Fixeron unhas expedicións a varios lugares do mundo e estaba onde decía Einstein. É dicir, que queiras ou non, a realidade cambiou. Entonces, para os científicos cambiou a súa concepción do mundo e para nós, pois tamén. Xuño de 2011. Isto foi o que pasou. Da noite, o sea, amanecimos un día cunha noticia no Doga de que nos converteran en centro integrado. O sea, consecuencia diso. Graves consecuencias, tanto para os que se foron como para os que quedamos. Os que se foron se quedaron varios anos bailando, sin destino definitivo, tuveron que pelear bastante algún para conseguir un destino na zona, etc. etc. Os que quedamos, pois nos quedamos sin eles, por un lado, decir, perdimos toda esa diversidade de que goza, aínda que moitas veces non se den conta ou non nos déramos conta, esa diversidade que supón ter todas as asignaturas, as materias, eso é algo, eu vos lo digo agora porque o perdín, entonces porque sei o que hai. Eso é unha riqueza enorme nun centro. Nosotros agora nos quedamos sin todo eso, certo que temos distintas especialidades e son tamén diversas, e iso dá tamén certa riqueza, pero perdimos toda, a parte que perdimos os nenos, agora todos son adultos, entonces eso bótase de menos, pero perdimos esa riqueza, non? Que dá o ter a multidisciplinaridade que dá un centro de secundaria. Eso por un lado, e por outro que nos meteron unhas cantas variacións nas nosas condicións laborais que foron bastante graves, non? Peor o levaron os que se foron, pero a nos meteron un sistema de calidade, non sei se algún de vos estades algún no sistema... Tamén. Pois, bueno, pois o sistema de calidade, tío, coñeces tamén. O sistema de calidade é a cousa máis horrorosa que vos podedes imaginar a nivel burocrático. Eu non sei se ten algunha funcionalidade, les saberán, pero desde o punto de vista dos que o padecemos é absolutamente horroroso, porque non supón unha simplificación do traballo, senón todo o contrario.
un incremento burocrático que ademais na maior parte das veces é ilóxico. E por outro lado, tuveron un detalle que se deberon de olvidar, que nos organizaron o horario en sesións de 60 minutos, pero olvidáronse de reducirnos o número de horas. Entón, seguimos tendo o mesmo número de horas que calquera outro centro de secundaria, pero de 60 minutos, co cal a xornada laboral se nos incrementou no 20%, e aí estamos. E entonces, por eso digo que foi unha catástrofe importante a que nos ocorreu. Rompeuse a inercia, derrubáronse os pilares no que se sentaba a nosa actividade, os alumnos se nos foron, o equipo da biblioteca, quedei eu só. É como un hongo. Igual, é como unha seta destas que salen no medio do campo, pois aí quedei eu, porque antes tiña un equipo multidisciplinar, había xente de matemáticas, de electrónica aparte de min, de historia, de inglés, era tamén eso, moi diverso. Bueno, pois quedei eu só, tuve que refacer o equipo da biblioteca. A ver, teño que decir que tampouco me costou traballo refacelo. Enseguida que yo dixen a 3 ou 4 se me apuntaron rapidamente, os pobres non sabían onde se metían, pero bueno. E eso, e aquí empeza a película. Necesidade dunha redefinición para ese novo concepto de espazo de que falábamos do relativismo. Houbemos de formar un equipo novo de biblioteca, facer unha análise da situación moi a fondo, o sea, hasta onde podíamos chegar, que podíamos facer do que víamos facendo, que posibilidades tiñamos, e elaboración dun novo proxecto adaptado ás nosas necesidades. Bueno, eu fai pouco na asesoría de bibliotecas me pediron que fixera un artigo para a revista galega, non, para Educa. E claro, eso te obliga a reflexionar un pouco, e eu me din conta de que realmente cando fixemos este análise pasamos por dúas etapas. Primeiro, decíamos, bueno, que pode facer a biblioteca para cubrir as necesidades dos alumnos? Pero despois nos demos conta de que esa pregunta non é adecuada, non era adecuada, porque realmente os alumnos, a nivel das necesidades que tiñan algunha relación coa biblioteca, xa estaban cubertos. Teñen ordenadores na aula, é dicir, se queren buscar algo, non teñen que ir á biblioteca. Comprarles libros, sí, entonces que pasa? Volvemos a ser un almacén de libros como as bibliotecas antigas? Entonces, o segundo paso é dicir, ao mellor non estamos facendo a pregunta adecuada. A ver, nosotros temos xa un caché, vamos a decir así, non? Porque tiñamos un determinado nivel, viñamos funcionando medianamente ben hasta o momento, non? A ver, o plan de mellora tamén valeu para unha cousa, para decir que íbamos polo bon camiño cando nos incorporamos a él, porque coincidía a ideoloxía nosa que tiñamos, que vos decía, dende o ano 90 e pico, coincidía co que establecía, cos criterios que establecían para a selección no plan de mellora. Entonces, a pregunta non é esa, é dicir, unha vez que tes un certo nivel, creo que a pregunta que nos tiñamos que facer, que plantexar, era que podemos ofrecerlles coas nosas posibilidades aos chavales, é dicir, non para cubrir as súas necesidades, senón co que nosotros somos capaces de facer, que lles podemos ofrecer para dar un ensino de calidade. De calidade non da burocracia. Vale. Entonces sí que hai moitas cosas que facer. É dicir, un centro de ensino que dé o seu ensino pelao, pois vai por o 5. Se queremos ir por nota, pois non, temos que ter outras cousas. Bueno, pois a biblioteca pode contribuir a eso? Pois creemos que sí, non? As guías de lectura. Seguimos facendo guías de lectura? Pois mira, é como que vai a pescar. Non podes pretender que a primeira vez que lances o anzuelo á auga que che vaya a picar un peixe. Tens que estar moitas horas para que che pique algún. Bueno, pois nosotros seguimos facendo guías de lectura que entregamos aos rapaces, e eu
quero pensar que algún lles fai caso, senón, bueno, pois será algo que non sabemos, non? Pero sí que os libros que nosotros temos pois vanse movendo. A ver, non é o mismo que nun centro de secundaria. Os centros de secundaria, pois, os profes teñen lecturas obrigatorias, teñen un plan lector, teñen unha hora de leer, non é o mismo. Aquí é un movimento moito menos a ese nivel, pero sí que algo se move, non? Por eso vos decía antes que o noso labor é máis complicado ou temos que pretender obter peores resultados. Increíble, pero temos un club de lectura que empezamos o ano pasado e ademais non partiu de nós, partiu dun rapaz que tiña unhas inquietudes que non sei que ler, se tuviéramos un club de lectura dixemos, coño, pois se hai un ten que haber máis e empezamos a eso. Claro, cal é o problema? Chegar á xente, é dicir, como facer dar a coñecer as nosas inquietudes, as nosas posibilidades, as nosas ofertas ao noso público, que aparte, a maior parte é refractario, vamos, como as paredes dun forno. Pero sí que hai xente. Entonces, bueno, pois, de varias maneiras. Unha delas que nos dá bastante resultado, a principio de curso, aos alumnos de nova incorporación, os que entran de primeiro, pois durante a primeira semana os invitamos a vir á biblioteca, lles enseñamos onde están os seus libros e tal, e lles falamos destas cousas. Bueno, e algún sempre vai caendo. E logo, boca a boca, e tiro porque me toca. E desta maneira, pois, actualmente temos un club de lectura que non recordo exactamente, porque aparte uns van e outros veñen, pero temos un núcleo en torno a decena de alumnos que aí están, e aí nos reunimos. Tampouco podemos leer un libro cada mes como pretendíamos, porque é absolutamente imposible, pero bueno, aí estamos, dando guerra. Vale? Bueno, seguimos facendo... As de educación infantil moven moito, porque é da familia profesional de servizos socioculturais e a comunidade e ten moito de dinamismo, non, de dinamización, entonces encardinan moito coa actividade da biblioteca e nos dan moito xogo. Bueno, que pasa? Que ven un contacontos, nosotros invitamos, de feito a este concretamente, que non me acordo como se chama, a este viñeran elas e viñeran un par de cursos máis. Bueno, pois aí están, non? Bueno, isto é unha cousa que vos conto. A Olimpiada Cultural seguimos con ela, que nos dá moi bon resultado, e isto é unha historia que eu lle teño moitas esperanzas nela, pero non sei como resultará, porque logo na práctica, pero deso falamos logo, non? As biblionovas se trata de que os chavales relacionados en principio coas súas especialidades, pois detecten, porque eles andan fozando seguido en internet, buscando cousas e tal, bueno, entonces pedirlles que calquer noticia que lle sea a eles de interese, que nos la comuniquen. Entón, nosotros facemos unha presentación, a ver, eu, por exemplo, os meus alumnos lles pido que se encontran algunha noticia relacionada coa miña materia, lles subo a notas e se me fan un número de noticias. E algún vai accedendo, che van pasando algunha noticia, logo que lles pido que me fagan un resumo, porque senón, claro, coller a noticia e pegala, pois, por eso non lles dou nada, non? Pero se me fan un resumo e tal, e entonces, nosotros temos no exterior da biblioteca, temos unha pantalla, non destas, non é un proxector, porque non era técnicamente posible, pero unha pantalla de televisión grande, e aí, dende un ordenador dentro da biblioteca, publicamos todas estas cousas, non? E a Olimpiada Cultural, por exemplo, nas preguntas e tal, que eso, se hai tempo vos conto. E isto das biblionovas, pois tamén se publica aí. Cal é a miña intención? É dicir, cal é o obxectivo desto? Bueno, pois isto sería o único camiño que eu encontrei
para, nun centro de formación profesional, incluir a biblioteca na actividade académica, porque todo o demais o que vos estou contando, o club de lectura, a Olimpiada Cultural, todas estas cousas, son, digamos, actividades extraescolares, é dicir, que non teñen que ver co desenvolvemento diario, como pode ser traballar por proxectos e tal, non? Que, ollo, que sería viable tamén nun centro de formación profesional, teóricamente. Pero no meu caso, isto foi o máis parecido ao que encontrei. De que se trataría? Pero, a ver, tamén pola experiencia que teño de todos estes anos, as cousas non podes aceleralas porque poden romper os piñós. Teñen que ir collendo velocidade pouco a pouco. Entonces, bueno, este ano xa me están funcionando un par de grupos, a ver se para o ano que ven contaxo algún máis e se empeza a mover a cousa, non? Xa digo, se trataría de localizar novas que aparecen nos medios, darlles un formato e publicalas, coa intención de roubar microespazos nas clases e que os rapaces expoñan esa nova que a eles les chamou a atención, pero sin que supoña unha perda de tempo lectivo, porque o tempo lectivo en todas partes, pero nun centro de formación profesional, co apretados que están os currículums, nadie está disposto a soltar un minuto. Bueno, polo menos os que levan as súas clases con responsabilidade, non? Entonces, se trataría eu que estou tratando de convencer a varios compañeros, a ver, dixeronme que sí, tamén a verdade é que eu ando tan saturado, o que nos pasa a todos, que andamos tan saturados de traballo que unhas veces sempre estamos facendo o urxente e vamos deixando moitas cousas para despois, non? Pero sí que a varios compañeros les interesou e entón se trataría deso. É dicir, hai unha noticia sobre, eu que sei, que me comentaron outro día, dunhas bujías que inventaron para os coches que en vez de utilizar chispa, pois utilizan un láser. Bueno, non teño nin idea deso, pero a un chaval lle chamou a atención, lle digo, vale, pois tráeme unha biblionova deso. Entonces, eso, en algún profesor que colabore, bueno, pois, dice, chicos, hoxe vamos a falar de tal, e vamos a dedicar 3 minutos a comentar unha noticia que saiu en relación coa nosa especialidade. Bueno, entonces se trataría, pois, se despois vos poño unha presentación, son, xa digo, cousas moi pequenas, que lle sirven de actualización tecnolóxica e que, por outro lado, dinamizan a biblioteca e teñen que ver coa búsqueda de información e tal. Ao fío desto, das biblionovas, da idea esta que queríamos poñer en práctica, resulta que me apareceu un pequeno grupo de rapaces que están super interesados en todo isto. E entón nos reunimos os venres, no segundo recreo, e algún día pola tarde, unha vez ao mes ou así pola tarde, e falamos non só de noticias destas, sino tamén da ciencia, de cosmoloxía e tal, e de verdade que está resultando unha cousa interesante. Claro, o de sempre, non temos clubes de lectura de 30 alumnos, nin temos grupos destes de 18 alumnos tampouco, vale, pero son pequenos, reducidos, conto con 4 rapaces, pero bueno, son as cousas que podemos nosotros facer. Vale, bueno, aquí tamén educación infantil, que como os decía antes, pois é algo moi dinámico, pois eles na súa especialidade pois teñen que dar algo sobre bibliotecas e tal, entón nosotros ofrecimos despois un espazo na biblioteca, e entón eles teñen que organizar, e entón, bueno, pois ao tempo que é biblioteca, pois tamén é escola de biblioteca, de como se organiza unha biblioteca, o sea, o que é o traballo técnico, o traballo de dinamización para os nenos e tal, etcétera, etcétera. E isto funciona moi ben. Este ano, que pasa? Que a profesora que leva o módulo este ten 21 horas de clase, máis unha titoría de calidade, porque non vos dixen, as titorías en FP, como sean de segundo ano, teñen que ir aos centros de traballo con un protocolo de calidade, buscarlles os centros de traballo, firmar convenios, ir ao empresario, bueno, un horror.
De verdad, que é un auténtico horror. Bueno, celebración de efemérides, seguimos celebrando efemérides de Día do Libro, Día das Letras Galegas, como vedes, bueno, pois o Salón de Actos conseguimos enchelo, etcétera, etcétera. Listo, xa remato. Bueno, isto vos decía, unha exposición de Mafalda incluína aquí para non olvidarme. Ainda teño, porque foi, xa sabedes, Príncipe de Asturias este ano, é o 50 aniversario, foi o ano pasado, e se algún quere desa exposición, en vez de tirala, enrosqueina, por si alguén a quere, que ya paso, vale? E logo, bueno, a revista que vos iba a comentar simplemente, que demoslle unha remodelación completa. Antes era un anuario, simplemente, de decir, bueno, pois os de cuarto da ESO fixeron isto, foron a tal sitio, tal. Agora convertímola nunha revista técnica. Os rapaces fan os artigos, buscamos que haxa un, polo menos por cada especialidade, e aparte de 3 ou 4 cousas máis, pois facemos unha revista técnica, e, bueno, creo que é o resultado eso. E entón xa paso a isto, aos posibles temas de debate que a mí se me ocurre que poderíamos tratar buscando cousas en común, non? Un dos puntos claves sería o que comentaba antes, como podemos, nos nosos casos, integrar a actividade da biblioteca na actividade académica diaria. Sí, isto, agora vos digo, a colaboración co profesorado, que como o levades, e isto é como o vexo eu, non? No meu caso, na boca de Mafalda, de Felipe, digo, e de Carlitos. Bueno, pois estos serían os meus compañeiros na súa inmensa maioría. Les digo algo e na maior parte dos casos me miran como a un alienígena. E logo, isto outro, as lecturas, é dicir, como fomentar a lectura. E, bueno, quero darvos a palabra a vos, poden ser estes puntos clave ou outros calquera. E nada máis. Pois, como vedes, é un... Nada, que como vedes é un bo exemplo de adaptación e de readaptación. Eu penso, a min gustoume moito eso das biblionovas porque é o camiño da adaptación. Eu penso que aí diches aí con unha fórmula que pode ter moito éxito. Outra cousa é que, bueno, que a recepción do profesorado, seguramente os rapaces poida, porque unha vez que empecen uns pouquiños seguramente pode ir máis alo. Temos que ter esperanza nos rapaces, non? Bueno, pois, o fío desto e dos puntos que propón Juan, alguén que quera comentar algunha cousa? Por mí, a ver, estaba na teoría. Ahora pasaba que o bachiller, estou fazendo un FP, estou aquí, que estaba ben a teoría de ler, pero que cando chego a casa, depois de fazer todos os traballos obligatorios, estarei aquí grabando como que estou domingo ler. A teoría está chulísima e que me parece perfecto, pero que estou facendo imagen e sonido e ali é todo práctico, o sea, y ver películas. A mí non me mandaron leer nada e non temos nada en plan por donde estudiar, que está moi lejos, pero aquí ali hai unha biblioteca e de feito está cerrada, en plan, sempre teñen cerrada. A teoría está moi ben, pero porta na miña piel. Eu póñome na túa piel, pero tamén é certo que seguramente para poder ampliar os teus estudios necesites ler, por exemplo, as noticias técnicas relacionadas coa túa profesión. Claro, pero además de ler noticias, mandan a las facer. Tamén, efectivamente, pero... A hora de ir á biblioteca, coller un libro e poñerte a leer... No, pero mira, a ver, non te equivoques. A biblioteca non é exclusivamente ler esos libros, é dicir, elaborar unha noticia ten que ver co ámbito da biblioteca, o sea, co terreo da biblioteca claramente. Claro, pero é unha búsqueda a vida, non vai a unha biblioteca a ler algo e fai algo a través deso, o sea, fai unha noticia e buscando a vida. Sí, bueno, de feito, a ver, todos os que estades en ciclos superiores, agora, dende a remodelación dos currículums, pídese
un proxecto de fin de ciclo. No, pero aparte, aínda que non sea o teu caso, que no teu caso seguramente sí que tens que facer moitos porque traballades por proxectos seguramente, pero en todos os ciclos superiores teñen que facer un proxecto de fin de ciclo igual que os proxectos de fin de carreira das universidades, pero, bueno, a outro nivel, non? Entón, claro, a cousa é teñen que aprender, o sea, teñen que ter algo donde practicar esa técnica de elaborar unha documentación. Entonces, eu penso que a biblioteca é quen ten que cubrir esa necesidade, non? Nun centro formativo. Outra cousa é que no teu caso non funcione a biblioteca no teu centro. Pero sí que a ver, eu non teño vamos, que eu saiba no meu centro non hai ciclos ou módulos que sea de elaborar noticias ou traballos así masivamente, pero sí que eso entraría no terreo da biblioteca e a biblioteca teria que estar por lo menos aberta. Algún comentario? Por exemplo, a exposición, a mí se me ocurrió antes, ahora non o encontro, pero a ver se lembro, aparte dos puntos que ti dixeches, eu creo que hai un tema respecto do que podíamos falar, hai unha parte da que ti falaches, as adaptacións das coleccións, por exemplo. Eu creo que hai 3 adaptacións necesarias para que sexan comuns un pouco a todos este tipoloxía de centros variado que aquí temos. Unha é a necesidade de adaptación da colección, outra é a necesidade de adaptar os espazos e os tempos tamén, cousa que tamén falaches, e outra é a adaptación das actividades, da que ti expuxeches ahora mismo varios exemplos, non? Por exemplo, como compañera, o mellor pode contar, digo, por si queredes por romper o fío, a mí me parece moi interesante a proposta que nos destes a conocer outro día da presentación dun libro a un ciclo formativo específico, e era un libro de contos. O que pasa é que, bueno, hai que saber atopar o que, non? E ao mellor o queres contar, non sei se todos están. Bueno, eu, de todo, dame ganas de chorar, de empatía, de todo o que decía Juan, porque é a realidade nosa, aunque somos IES, de momento, solo temos bacharelato e ciclos, co cal os alumnos están solo 2 anos, os de bacharelato 2 anos, os de ciclos 5 trimestres. Para min o peor é que penso, non somos moi, bueno, non vou a contar aquí a historia, pero vamos, que só levamos un ano traballando, a biblioteca estuvo pechada, máis ou menos. A min o que me dá medo o me dá pereza, non sei se decir así, é que todo o esforzo, o ano que ven, esos alumnos xa non están, volta a convencelos de que hai biblionovas, ou que hai non sei, e nada máis que non chego. Eso que eu teño sorte, penso, porque son de FOL, non sei se, bueno, en todos os ciclos formativos hai uns módulos comuns, que tamén pode falar ela. En primeiro damos deitos laborais, en segundo como montar unha empresa. Entón é común, no meu departamento, bueno, levámonos ben, traballamos ben, e de feito somos 8 de FOL, e 3 están na biblioteca. E daquela, como son poucas horas semanais, chegamos a moitos grupos. Entón, a través de FOL, pensamos que poderemos, non sei se no teu caso FOL non colabora, porque é unha maneira de chegar a todos, porque FOL damos en todos, somos transversais. Bueno, ademais de eso, eu tamén levo a FCT, bueno, é todo moi divertido. Entonces, o que temos, bueno, tamén familias todas industriais, tamén temos frío, temos electricidade, temos a familia marítimo-pesqueira. Daquela a min ocorriuseme traer a Xurxo Souto, que claro, encha a biblioteca, non? Entón, veu a presentar contos do Mar de Irlanda. E daquelos rapaces, aparte que nos, por tradición, como hai residencia,
tradicionalmente temos moitos alumnos da Costa da Morte, de Noia, de Ribeira. Entón, son chavales rapaces que están acostumados ao mar, eles van ao Percebe, daquela todas as historias estas do mar cheganlles moito, non? E logo Xurxo, que é unha garantía traelo. Resultou fenomenal. Bueno, se queredes, no se ve, buscades Universidade Laboral, está colgado no blog o vídeo. Fixollos cantar. Alumnado moi específico, etcétera, etcétera, non vos vou aburrir. Ben, eu diría que nós temos dúas teimas, non? Primeira teima, sacar a biblioteca do espazo físico que coñecemos como biblioteca. Pois con varias iniciativas, como xa vos digo que queda un pouco arrinconada ali nunha esquina, sacamos actividades, cousiñas, sempre cousas humildes.
Carrefour, unhas cousas así, uns cubos rechamantes, temos ali un libro do mes, acompañado dunha reseña, temos un tabuleiro que se chama Bibliomanía, eu saco moitas cousas de blogs por aí, por exemplo, Librópatas ofrece moitas listaxes de libros con curiosidades que, bueno, poden resultar atractivas para o alumnado, bueno, aí saco bastantes cousas. Despois tamén puxemos un expositor de novidades da biblioteca que renovamos con certa frecuencia. Temos tamén un tabuleiro grande que chamamos, non somos moi orixinais, Bibliocorredor, e ali tratamos de poñer cousas que realmente lle resulten significativas. Por exemplo, exposicións de humor. Ahora mismo, por exemplo, temos unha exposición moi bonita, recoméndola a todos. Ribeiro Coello, o escritor Antón Ribeiro Coello, está publicando no Facebook unhas micropostais que son imaxes con textos moi breves, fermosísimos, supoño que, bueno, confeso un que vai sacar un libro, eu pedinlle permiso para poñelas ali, temos unha exposición moi bonita, tamén recorro moito ao Roto por temas, non? Agrupo en temas, Mafalda tamén tivemos algún ano, tamén abuso moito de Galeano, sempre buscando textos breves, pechados, que verdadeiramente resulten significativos desde o punto de vista temático, tamén formal. Bueno, esa é unha cuestión, non sacar, insisto, a biblioteca daquele espazo que temos ali medio arrinconado. E outra cousa que xa dixen o ano pasado, pero teño que volver a repetilo, disculpade, é o extraordinario éxito que ten o noso Club de Lectura, que realmente é a iniciativa máis exitosa con diferenza. Este ano temos 28 persoas no Club de Lectura, e a última reunión que tivemos a principios deste mes reunimos a 21 persoas. Estamos agora co quinto libro, contamos chegar a 7, sempre facemos unha excursión a final de curso, buscando a desculpa dunha obra. A ver, iso é o máis, o que eu podo contar como máis relevante que facemos. Moi poucas cousas, temos moi pouco apoio, non quero chorar aquí, pero supoño que é o que vos pasa a todos, eu realmente conto co apoio dunha persoa, co apoio real dunha persoa, colaboro, é a persoa que leva o equipo de normalización lingüística e colaboramos en todo, temos tamén outra carteleira que compartimos, o club de a biblioteca e o equipo de normalización, onde tamén estamos moi atentos a exposicións de celebracións, días de, todas estas cousas. E basicamente é todo o que teño. Este ano tamén estoume pondo a atender máis o blog do Club de Lectura, estou tratando de dinamizalo máis, e basicamente, non sei se me queda así algunha cousiña, pero iso é o que, non sei, máis pode interesar. Queredes comentar así alguén algunha cousa? A mí se me ocurría ahora, según falabas, por exemplo, para chegar, estades probando os centros así, sobre todo os que tedes maiores, alumnado maior, o tema das redes sociais? Desde a biblioteca, xa sei que iso leva moito tempo, tedes moi pouco tempo, pero estades probando o tema do Twitter, o tema do Facebook, o tema de Instagram? Twitter, fixen unha campaña do maltrato, non no 25 de novembro, tuitearon, non sei se ti 15 ou 20. Bueno, pero temos 1200. bueno, é que iso é unha cosa que hai que, non? Logo decía, é que o Twitter, profe, non o uso moito. Non sei. E o Pinterest e todos estos, quero dicir que son, vamos a ver, falo porque desde o punto de vista das bibliotecas, eu vos recomendo, a ver, estamos centrando moito nos adultos, algo que temos que tocar dos CRAS e tal, pero unha cousa, por favor, estade atentos ás tendencias que hai en materia de bibliotecas, porque esas están aí e están marcando. É certo que as nosas, sendo escolares ou sendo de centros educativos, teñen unhas particularidades, pero a nivel de
conseguir adeptos a, digamos, ao objetivo que é a cultura e o saber, hai que estar atentos ás tendencias que son comuns. Eu vos recomendo o documento de prospectiva de Bibliotecas 2020, porque podedes ter ideas para esa biblioteca. Non teredes horas para o traballo e non teredes profesionais, o sea, profesionais tendes, que sodes vos, me refiro, non teredes bibliotecarios de apoio, pero eu creo que as tendencias, eu creo que o exemplos que puxo Juan de agora mismo nos poden dar ideas. De todas maneiras, a ver, máis cousiñas que, ou de outra tipoloxía de centros que queirades participar. Bueno, nosotros dos pertenecemos a los conservatorios. Yo soy de Vigo, ella es de Ferrol. Los conservatorios tenemos un problema muy grande, que es la amplia gama de alumnos, de edad y de todo lo que os podéis imaginar, porque tenemos niños desde 8 años hasta gente de 50. Los de canto empiezan con 16 y hay gente que empieza con 40 años a estudiar canto. Hay mucha gente y muy diversa. En la biblioteca tenemos un montón de cosas. Demasiadas. No sabemos a qué enfocar nada porque tenemos libros de lectura normales, libros de lectura especializada, partituras miles, discos creo que ya vamos por 3000 y al final nos quedamos en ¿a qué dedicamos la biblioteca? ¿A la música? ¿A la lectura? ¿A qué? No sabemos a qué dedicarlo. Yo soy el 5º coordinador en 5 años. Para que os imaginéis cómo acaban los coordinadores de conservatorio. Dinero no hay mucho, por no decir nada, pero bueno, la biblioteca tiene sus fondos, tiene sus cosas y hay cosas para hacer, pero al final hacemos conferencias. Cualquier persona que quiera hacer una conferencia en la biblioteca del Conservatorio de Vigo viene y la hace, porque es que no hay para hacer mucho más. Si lo enfocamos en modo lectura para los niños, los mayores dicen que para ellos no hay nada. Si lo enfocamos a los mayores, los niños dicen que para ellos no hay nada. Si lo enfocamos para audiciones, ¿para qué están los libros? Al final, cada año hacemos una cosa, como cada año hay uno, pues acaba destrozado y dice el siguiente que se apañe como pueda. Por lo menos eso pasa en Vigo, no sé. Bueno, Ferrol, otro tanto de lo mismo. Bueno, yo he empezado este año, así que mi experiencia es muy pequeña, pero yo así con lo que me he tropezado, con lo que me he tropezado así, aparte de pues que tenemos muchos soportes diferentes, aparte de la gestión, yo lo que encuentro es que somos, no sé en Vigo, pero en Ferrol somos, no sé, 20 especialidades, desde arpa hasta, vamos, somos muchísimos. Sí, entonces somos muy diferentes y hay pocas cosas que nos puedan, lo que decía Juan, ¿no? ¿Cuál es el elemento que nos puede unir a todos? Porque cada uno en su aula da su instrumento que no se parece en nada al que tiene al lado. Nos une la música, pero los alumnos nos dicen, pero es que yo por la mañana tengo la enseñanza obligatoria, más luego toda la carga lectiva que vamos a darles en un conservatorio, que no es poca, llega hasta las 8 horas en grado profesional. Entonces, claro, estamos bastante limitados por nuestra especialidad y luego también porque los niños están sobrecargados, desde mi opinión, ¿no? Entonces, bueno, es difícil. Yo todavía estoy entrando en ello, pero bueno, lo conseguiremos. Alguén quere intervir? E os CRA? E os CRA? Vamos a outro mundo, porque ese é outro mundo. Queredes comentar? Eu, bueno, agradecería, non sei, un pouco para que seamos positivos, que, digamos, en eses aspectos que puxo en riba da mesa Juan ou que puxen eu, en canto ás necesarias adaptacións, os posibles saídas, que comentedes así algunha cousa, non? Bueno, pois eu traballo nun CRA e así un dos problemas que vexo que nos consta é que, claro, nos temos a sede en onde temos a biblioteca e compartimos a biblioteca e o mesmo sitio que a sala de profes. Entonces,
Eso é un problema. Pero bueno, intentamos adaptar de tal xeito para que pudiera convivir as dúas cousas. E despois que cando facemos actividades, cando plantexemos actividades, claro, hai que trasladalas ás escolas, porque hai escolas que están a 8 kilómetros, entonces claro, non é como un centro de un normal, non? Que fan unha actividade, suben os nenos á biblioteca. A nós o que nos funciona moi ben é que polas tardes, os luns, mércoles e xoves, facemos gardas de biblioteca pola tarde de 4 a 6 e abrimos para que veñan as familias cos nenos e as nenas. E está funcionando moi ben. Pasan as tardes ali, temos xogos, veñen as familias, len ali cos nenos, xogan. Eso, bueno, unha cousa que sí que está funcionando moi ben. Para as familias da sede ou tamén de outras escolas? A ver, teño que decir que a maioría son sempre os mesmos, non? Realmente os que veñen. Pero sí que ás veces cando de repente ven algún neno, algunha nena novo que nunca foi, logo repite. Eu creo que entonces temos que buscar algunha forma para que nos ensinala ao principio do curso para que veñan máis. Porque eu creo que sí que a coñecen, van vir. Pero ás veces por, non sei, falta de tempo dos pais, das familias. Pero sí que os que veñen repiten e están encantados. E pasan gran parte da tarde ali. Non é que veñan e collan un libro e se marchen, non, quedan ali, algúns len os contos os nenos, xogan, temos xogos, están ali. Temos para familias tamén libros, tamén levan emprestados. E funciona ben eso. Ben, eu, bueno, Rebeca era do CRA de Tomiño, eu son dun CRA limítrofe do Rosal. Tiñamos a biblioteca na sede, a sede era unha antiga vivenda e a biblioteca ocupaba unha habitación, non ni siquiera o salón, era unha habitación. Entón, cando os libros empezaban a coller a perigosa postura de sentido horizontal e inclinado, o sea que non había sitio onde metelos, pois empezamos a buscar solucións. Bueno, depois de probar varias cousas, a solución foi unha antiga unitaria. Actualmente somos 12 unitarias, pero había unha antiga unitaria que está pechada ahora, que forma parte de outro colexio, unha cousa un pouco rara. E entón convertimos esa aula, que é unha aula que ten 9x4, máis ou menos, debe ter como perto de 40 metros cuadrados, unha aula ben orientada, ben feita, en biblioteca. E o que acontece é que, claro, que está nun dos extremos do concello. Por exemplo, a miña aula, a miña escola, está a 7 kilómetros desa biblioteca. Entón, depois de probar diferentes modalidades, actualmente imos unha vez ao mes a esa biblioteca. Imos todo un día, de 9 a 2. Entón, temos diferentes actividades de animación á lectura e diferentes actividades referentes á biblioteca en sí, de selección, de colocación de libros e todo iso. Entón, contamos coa imprescindible colaboración das familias, que van unha vez ao mes, en vez de ir á escola, le van en coche, o cal propicia que non ten coche, que ten máis dificultades, pois teña que falar entre eles, entre elas, e propicia a cooperación. A avaliación foi moi positiva. No primeiro ano, este é o terceiro curso que estamos facendo, o primeiro curso, íamos unha vez por semana, tiñamos tamén aí 2 especialidades, inglés e música, fixemos unha avaliación e resultaba que era, moito esforzo para pouco rendimento, porque ao final de biblioteca tiñan de infantil 1 hora a semana e primaria hora e media, sempre alrededor, porque depende do recreo e tal, e dos desplazamentos. E agora temos 5 horas, 4 horas e media primaria, 4 horas infantil, contando os recreos, ao mes, e máis ou menos ao mesmo tempo, entón, contando os desplazamentos que teníamos antes semanalmente. Despois temos o luns polas tardes, que está aberto ás familias, e despois desa actividade de biblioteca, o que facemos é coller libros para a auténtica biblioteca, que é a biblioteca de aula, non a biblioteca de todos os días. Entón, collemos moitos libros. Eu podo calcular máis ou menos que pasan pola miña escola ao cabo do ano entre 500 e 600 libros desa biblioteca, van rotando, collen voluntariamente, en outros casos, colleu tamén libros temáticos, que están durante un mes na nosa biblioteca e despois os meses seguintes os colocamos, collemos outros, etc. Depois, o luns pola tarde, temos un día que é para as familias, aberto as familias, que cambiamos de horario, en principio era de 4 a 5, dende que mudamos de 5 a 6, este curso non viña xente. Eu creo que ten que ver tamén que digamos, que a apetencia de libros está satisfeita no día a día desos libros que temos na aula que poden levar despois a casa, dende as escolas. Entón, digamos, eso xa está satisfeito. Pero, o que a presencia das familias, dende que cambiamos de 5 a 6,
pois sí que mudou e hai máis, pero bueno, non vai moita xente, está nun dos extremos. A nosa intención é que a biblioteca estuvera no centro, fixeron unha ampliación dunha aula, o Concello, ben, dixo que iban a facer a ampliación, depois non a fixo, con moi poucos cartos teríamos unha sede de a biblioteca moi no centro, non, do Rosal, que facilitaría moito. Temos a colaboración, a pesar deso, en varias cousas do Concello, nomeadamente da Escola Taller, hubo 2 escolas talleres, entón fixemos mobles por un precio aproximado tamén ao que decía de Juan, ou sea, polo precio da madeira, e un graderío que fixemos portátil, así, que copiamos da biblioteca de Vilanova de Cerveira, en Portugal, que fixemos coa madeira da Escola Taller e con os cartos, perdón, co traballo da Escola Taller e cos cartos da madeira da que deu a AMPA, non? Entón hai unha colaboración coa AMPA tamén, non? Pero, bueno, hai nos CRAS unha das características que temos é que as aulas están distantes varios kilómetros entre... eu creo que cada vez estamos conseguindo máis que teñamos a merecida de agrupados, non? As escolas. E? Que nos reunimos, que conseguimos... Nos últimos encontros que houve de bibliotecas, pois, bueno, nos xuntamos así unha forma casual, xente dos CRAS, entón quedamos en reunirnos todos xuntos. E, bueno, ao final, falando e tal, conseguimos, o mércoles pasado, nos reunimos, bueno, foi unha pequena reunión, pero ca idea de ir máis xente, e despois, a volta de Semana Santa, vimos nos reunir no CRA de Gondomar, varios coordinadores de bibliotecas de CRAS, da zona sur, sí, bueno. Tui, e Tomiño, sí. Un poquillo para falar entre nós. Ese día imos levar os nosos equipos, os nosos equipos, e falar un poquinho, ver cada un, como somos todos CRAS, pois ver. Eu íbamos a facer unha proposta, según vos escoitaba falar. Lanzo a proposta e vos decides. A ver, por exemplo, eu fío desto que dicides de reunirvos, que a mí me parece excelente, pero, por exemplo, esa pode ser un fío para esta proposta. Se me está ocurrindo lanzar unha wiki, algún documento colaborativo, e que fósemos aí sacando por tipoloxías de centros. Eu creo que algúns vos teríades que xuntar, quero dicir, por exemplo, eu entendo que os CRAS por un lado, eu vexo aquí unitarias que quixeran, entre tanto, colaborar, pero, por exemplo, os CIFs, escolas de idiomas e conservatorios, que pudésemos chegar a se vos parece todos conxuntamente, a un documento básico conxunto de adaptaciones que sería necesario facer entre todos e posibilidades dos nosos centros. Poñer en valor as fortalezas dos nosos centros. Non sei como vedes. Con un medio prazo, e como unha cousa que, a mellor, poder conseguir de aquí aos próximos encontros. Non sei se o vedes posible ou... A ver, o ano pasado montáramos o foro aquel, eu vos xuntara nun foro a todos os que estabades na reunión aquela, ao final non hubo moito movimento, realmente, eu sei que todos ao final estades nos vosos, pero si me parece, a ver, eu teño feito unha adaptación dun CRA, un pequeno documento para unha formación que fixen, pero me parece que esas adaptacións teñen que sair de vos. Eu podo dar algunhas opinións, pero me parece que sería unha boa oportunidade, por exemplo, vos que vos reunides, que tuvesedes como obxectivo, se non tendes outros, ao mellor sacar un pequeno documento que sirva para outros CRAS de cales son os valores dos vosos centros e ao mellor que adaptacións serían necesarias, como resolver dificultades, algo así, non? Dicir, Moncho, que eu, por exemplo, o exemplo que estuve buscando e o exemplo voso de que vas unha vez ao mes e tal, puxeno hai pouco na Coruña nun CRA que me chamaron para formación e estuvemos vendo que era o que facíades nesas reunións e tal, e chamolles a atención, porque claro, o problema dos CRAs é que teñen que resolver coas familias para poder trasladar aos rapaces, a non ser que haxa a colaboración do Concello, que podría ser, pero bueno, os concellos están como están. Podría ser, a colaboración do Concello, sin botar...
Dichos. Digo, podía ser a colaboración con concellos e botalle moita imaginación, porque, por exemplo, o Concello de Rosal ten un autobús que está parado, que foi transporte municipal. Entón, non sei que problemas técnicos teñen, digo, de resolver que sería a persoa que conduce, pois que teño o carnet preciso. Pero, bueno, un problema que teñen que resolver. Esa vontade, por exemplo, na parte do Concello esa non existe, outra sí, que temos colaboración. Eu quero por, digamos, o problema, eu creo que hai que enfocar os problemas, creo que no ensino pasa moitas veces que se agochan os problemas para non tocalos, o mellor porque se emprega moito tempo, porque hai cada vez a inmediatez tamén leva consigo que as reunións sexan máis rápidas e non por eso máis efectivas. E entón, creo que unha das claves é buscar solucións aos problemas. Cando nós plantexamos isto para darlle outro sentido á biblioteca, tivemos moitas asambleas coas familias. E a escola que máis dificultade podía ter por distancia era a miña, non? Eu encántame contar que a primeira intervención que temos na asamblea foi dunha nai que ademais foi alumna miña hai moitos anos, e o primeiro que dixo foi, levantou a man e dixo que iba a Tomiño todos os días e que tiña sitio para 3. E aí tiñamos problemas só con 2 persoas. De 26 familias, perdón, de 28, 26 estaban dispostas, non é que estuveran de acordo, que estaban dispostas a levar. Fora unha enquisa anónima, non sei quen era que non podía, pero era o que non tiña coche, o que non podía, por cuestións laborais e tal. E a primeira intervención xa solucionou o problema, porque xa tiña sitio para 3, que decir que había 2. Entón, de aí, pois, empezaron a falar e de verdade que non hai ningún problema. En outras escolas do mesmo CRA, había xente que plantexaba que estaba moi lonxe e que podían pôr multas, non? Claro, eu invitei a ese, non mo dixo a mí, non? Pero dixen que dixera pois, que se vai a velocidade que pon no cartel, pois non vai a multalo, non? Entón, quero dicirte que ante os problemas pois hai diferentes actitudes. Se a actitude é buscar solucións, hai, incluída a do autobús, porque unha das eivas que temos as escolas sanitarias é que por definición non temos transporte, non? Pero claro, facemos excursións, facemos moitísimas máis excursións que o colexio comarcal, que si ten transporte, non? E o transporte, pois, temos que buscarnos, ás veces en autobús, pero moitas veces gracias á colaboración das familias, que, vamos, é unha cousa que teño moi presente sempre, non? E o agradecemento, non? As familias, a colaboración é absoluta, e Campa é emocionante, non é boa, é emocionante, de verdade. A cuestión é que saíra, eu creo, non? Que sería bonito, bueno, non bonito, que non é bonito, sei. A cuestión é que fose útil que desta reunión saísen propostas de mellora e de axuda, ou se queredes de autoaxuda, de axuda colaborativa, non? Porque a min, por exemplo, cando falaba o compañeiro, pois é tremendo, non? Porque estedes cada un ano, pero eso tamén significa bueno, eu pensei que é moito pedirvos realmente aos profesionais de determinadas ramas que non tuvestes unha formación, porque é como os que somos de primaria, que valemos para todo, non? Pois cando nos din da biblioteca, pois tamén nos enganchamos. Eu vexo que, bueno, me parece moita valentía cando un compañeiro dunha rama, eu que sei, de saxofón, pois resulta que se decide coller a biblioteca, non? Ou lle toca, polo que sexa. Pero sí é certo que pode ser ilusionante dar un servizo aos rapaces, igual que pois, en FP, dar un servizo aos rapaces, pero eu xa vos digo, entendendo, creo que hai que facer un esforzo en entender a biblioteca como a biblioteca destos centros tan específicos, sobre todo para atender as necesidades que seguramente todavía non vexamos, a non ser que rasquemos un pouco, non? E estades facendo cousas, por exemplo, cando o club de lectura se fai un club de lectura específico sobre temas que non ten por que ser literatura única exclusivamente, non? Pero sí sobre temas que tocan a música, e o decías ti moi ben, é que tedes algo que vos une, que é a música, non? Pero claro, tamén moito que separa os distintos alumnado. A min, si podemos pensalo ou podemos botalo máis adiante, alguna idea, pero sí que me gustaría propoñer eso, que de aquí xurdira algún tipo de proposta que daqui a un ano, con tempo, pois permitise que seguísemos en contacto e, sobre todo, que fixésemos algo, a tipo proxecto, non? Que non nos levase moito tempo, pero que servise para poñer en común ideas de posibilidad. Eu xa non digo, non para facilitarlle a vida á administración, non estou falando deso, sino facilitarvos a vida a vos. E, sobre todo, facer útiles as bibliotecas. Eu creo que as bibliotecas dos centros educativos, independentemente da súa tipoloxía, teñen moito que facer pola súa comunidade. Unha das cuestións que é máis visible nas tendencias é que a xente, a máis
tecnoloxía nas nosas vidas, máis necesidade de espacios para estar xuntos, para facer cousas xuntas. E a xente que está nos vosos centros tamén ten esa tendencia. Ao mellor non a manifesta, ao mellor non se lle pasa pola cabeza que a biblioteca do seu centro de ensino poida ofrecerlle esa posibilidade. E simplemente con que poidamos habilitar espazos nos que poidan facer ali cousas en grupos, xuntos, uns cos outros, teñan espazos amigables nos que xuntarse a pensar, a escribir, a idear, a deseñar, a crear. Eu para os centros, así que tendes esta tipoloxía, a mí me parece que por aí por onde se podería investigar. E logo dos CRAS, bueno, me alegro moitísimo de que vos xuntedes e se vos apetece tirar por aí por onde vos dixen, se tedes outras propostas de traballo, pois adiante. E logo os CIFs, aparte de Juan, había algún CIF máis aquí? Estades? Non sei se queres comentar algo. Estás representada polos compañeiros. Bueno, simplemente añadir algo que sí que estamos facendo desde o ano pasado, que é tamén intentar incluir as entidades que colaboran na formación nos centros de traballo, pois na biblioteca, non? Entonces, aproveítanse o que son as visitas de seguimento do alumnado para que nos faciliten pois aqueles manuais de referencia que logo despois tamén van a solicitar que o alumnado coñeza, non? Porque ás veces o centro de formación profesional pois ten unha programación, un estilo de cada profesora e logo pois ás veces o alumnado que se incorpora ao centro de traballo precisa esa actualización. Entonces, pois agora sí que colaboramos pois ao mellor dun xeito máis explícito, non? Solicitando, pois, eso, recomendacións e despois tamén ofrecendo a posibilidade de utilizar os nosos fondos. Así, un pouco por engadir algo máis. Pero, bueno, ampliación, non? Así do servizo. Alguén quere comentar algo máis? Juan. Temos un cuarto de hora máis que sei que Carracedo se perdeu e anda por aí perdido. Entonces nos dixeron... Veña. Nos dixeron que... Non, que son dúas ideas, pero que aínda non implementamos, que pensábamos poñer un tablón laboral, algo como somos de FOL, entendemos a eso. Algo sobre a búsqueda de emprego, ofertas de traballo, algo tamén con as empresas, pero non o temos cuajado. Outra cousa, a nosa biblioteca, bueno, Cristina conocea, é unha capela, ten un altar de pedra impresionante, unha virgen, bueno, aí todo. E daquela este ano adaptamos a sacristía. E daquela sacristía rompemos a parede, ten un cristal, e daquela chamámoslle aula de traballo colaborativo. Daquela os rapaces poden traballar ali, bueno, falar máis alto se queren para traballar. E a outra idea que temos aí é cos de inglés e cos das seccións bilingües facer algo de un café en inglés ou algo así. Non sei se os pode valer. Pero non o temos na idea e hai que pensar que a xente axude, a ver con que os convenzo. O tema do emprendimento é moi interesante. As bibliotecas públicas en este momento, digo porque estou canda eles aí en distintas historias, un dos temas que están buscando é ser biblioteca pública. Por iso digo que vos que tendes o alumnado máis cerca, eu creo que é unha liña a investigar. Están buscando como servir de apoio a temas de traballo, de emprendimento ou a poboación que teñen alrededor, vai. Entonces, a mí me parece que por aí vai o FP, por servir, e creo que teñen un campo, e que decía a compañeira que neste momento está sufrindo a carga e a presión dos estudios e que non ten tempo para ler, pero que efectivamente resulta que seguramente, bueno, a todos nos pasa, non sei, cando vos tedes as novelas ao día, eu as teño moi abandonadas. Ali se van xuntando en riba da mesa, pero quero dicir que todos temos unha presión, pero sí que é certo que hai momentos e hai que buscar espacios, si nos interesa, pero que a lectura técnica, non todo ten que ser lectura literaria, que a mellor o noso alumnado destes ciclos non acaba de... Non sei, é un problema co tema da autopercepción do que é ser lector, sabedes, non? Que é un tema que se move moito nestes foros, que lles transmitimos desde pequenos e cos estudios e todo, se lle transmite a rapazada que son lectores si leen novela, cando non é certo, son lectores si leen o que lean.
E se só leen o Marca, pois son lectores de Marca, eso sí, pero vaya. Pero quero dicir que ese tamén é algo que podemos axudar a romper, non? E seguramente poden encontrarse con experiencias moi boas. Sí, no, eu o que comentaba aí a alumna de vídeo que o que decía Cristina fai un momento, que realmente non só son lectores os que leen literatura, é dicir, cando estás buceando por unha páxina web ou buscando información para facer o teu traballo ou tal, estás leendo. E somos lectores desde un prospecto hasta unha novela de Dickens. Entonces, por aí. E logo, tamén unha cousa que comentaba Cristina fai un momento, que moitas veces, que é o que vos trataba de contar eu fai un rato, se trata moitas veces non de decir, bueno, a ver que hai, sino, a ver, vamos a rebuscar, a ver cales son as necesidades ocultas. Por eso decía antes, non para cubrir as necesidades, non para ir polo 5, sino que, bueno, xa temos unha biblioteca funcionando, pois vamos a ver que máis podemos ofrecer, é dicir, que cousas ao mellor non se dan conta, pero sí que necesitan. No? E un pouco é o que temos que facer. Pero bueno, logo, falando eu un dos temas que poñía aí o da colaboración do profesorado, eu penso que a colaboración do profesorado é vital para emprender, porque se non pasa o que comentaba aí o compañeiro de Vigo de música, é dicir, que isto queima. Eu comentaba na comida con María que cando ti preparas un curso, eso é algo que tes abonado xa para anos seguintes, é dicir, tócache un curso moi complicado, bueno, en FP a mellor é distinto porque está cambiando continuamente a cousa, non? Pero se preparas unha matemáticas de segundo de bacharelato e che toca un ano, o ano seguinte tes moi pouco máis que preparar, sempre perfeccionas, pero sobre o que xa tes edificado. En cambio na biblioteca é que estás continuamente inventando cousas novas, e o ano a ano, por exemplo, o tema da Olimpiada Cultural, que é a actividade que mellor resultado nos está dando, porque aparte é unha actividade de búsqueda documental que os obriga a estar durante un mes remexendo por internet e pola biblioteca, pero é que todos os anos é un chollo inxente, porque hai que buscar as probas e tal, e claro, e iso, primeiro, se non contas coa colaboración de xente, eu teño que dicir que conto con os cantos membros do equipo da biblioteca que me axudan moitísimo, e gracias a eso, senón teño que abandonar. É dicir, un deles me dixo que o ano que ven que a mellor non estaba no centro, entonces eu non sei o futuro que poden ter certas actividades se non se conta, porque non dá para todo o tempo. E logo, o que decía antes, a complicidade, é dicir, que ti na aula podas animar aos teus... De feito, este ano, por exemplo, unha compañeira nova que veu de Enerxía e Auga, gracias a ela, houve un pulo de unhas cantas de movimento, de actividades relacionadas coa información e tal, que partiron dela e que entraban dentro do ámbito da biblioteca perfectamente, pero aí está, é dicir, si o profesorado... É dicir, nosotros podemos propoñer moitas cousas, pero non somos quen de facer todas, senón que se iso ten boa acollida entre o profesorado, pois funcionarán, senón non moito, é a miña opinión. Hai que investigar tamén polo tema dos colaboradores, sobre todo os adultos, os que tenen os papás menores, o tema dos colaboradores, dos voluntarios. Sí, é o que se viran animados, non?
a ver, os temos aí, pero vamos, a muerte. Hai alguén máis que quera intervir? Alguna proposta? Pode ser ahora. Queredes que sigamos co foro? Incorporo as persoas que estades aquí, bueno, nos centros específicos este ano, e intentamos retomarlo como unha forma de estar en contacto, ou se non, simplemente a través do foro plan B, compoñer no asunto centros específicos e calquera proposta que queirades poñer en marcha, que ademais poden sumarse outros centros. Eu os digo, os CRAS, xa digo, téndenos así informadas de se chegades a algún acordo de proposta ou alguna cousa, porque iso ademais pode generar, pois, a un mellor momento determinado xa temos pensado, miraría. O que pasa é que non damos feito e a veces tampouco hai medios de todo tipo, non? Pero, por exemplo, de facer unha cuestión, igual que o ano pasado tuvemos unha sesión específica para centros de formación profesional, este ano ni está ni se espera, e non porque nos non estemos dispostas, sino porque, en principio, non... A ver, ao igual todavía intentamos tirar por ela, pero en principio parece que non interesa moito. Pero, bueno, a nos parece moi interesante a primeira sesión de todos os responsables de todos os CIRs. Alguna vez pensamos en reunir a todos os CRAS, porque eu creo que tendes... Bueno, aí está tamén o tema da escola rural, xa sei que tendes jornadas de escola rural, pero eu creo que desde o punto de vista da biblioteca se podería mellor facer unha sesión, que fora unha tarde, non necesariamente demasiado tempo, e a ver se somos capaces. Pero, bueno, que en todo caso, se se vos ocurre alguna idea, sabedes que contade con nós. E o resto dos centros, pois, se tendes alguna proposta, sabedes que por nós todo que se poda botar adiante, que sexa para facilitar o vosso traballo e para que a biblioteca nesa tipoloxía deses centros teña máis vida da que ten, e teño que dicir que ten moita, para que, a ver, mirade con perspectiva, vale? Mirademos en perspectiva, porque, por exemplo, as escolas de idiomas que non falaron, os clubs de lectura que está habendo nas escolas de idioma, que é un tema ben interesante, que se está lendo en italiano, que se está, vale, que sí, que é propio das súas ensinanzas que imparten, bueno, pero é unha actividade a maiores e que está promovendo cousas. Seguramente poderían promoverse moitos máis se tuvéssemos tempo tamén. Esa é outra, a gran eiva que sempre, pero bueno. E a compañeira da Universidade Laboral